La titularidad de esta vía está en manos de la Xunta, que es quien acomete las obras que se están llevando a cabo. Una vez que finalicen los trabajos, se cederá al Concello. El proyecto incluye mejoras de abastecimiento, saneamiento, semáforos, pavimentación y aceras, desde esta glorieta hasta el cruce del Paco Paz, lo que está provocando importantes problemas de tráfico. Uno de los objetivos de la visita de esta mañana era precisamente pedirle a la empresa que agilizase al máximo los plazos. El delegado territorial anunciaba también durante esta visita que en los próximos días mantendrá reuniones con los diferentes agentes sociales con el fin de actualizar el plan estratégico de Ourense y presentarlo al Consello de la Xunta dentro de 15 días, cuando éste se reúna en la ciudad. O propio presidente da Xunta me encargou de que de inmediato recabe o plano estratégico que había en Ourense, que se había feito por o Inorde, por tanto, onde había participado pois de alguna maneira todos os estamentos de Ourense, porque ali habían estado sindicatos, había estado a CEO, había estado Inorde, había estado a Diputación e había estado o Concello de Ourense, polo tanto, que de alguna maneira se rescate ese plano estratégico que se fixo, creo recordar que debe haber 3, 4 anos que se aprobou, que se actualice, e é o que vou facer en estos días. Martínez también se refirió a la titularidad de las parcelas donde se prevé construir los centros de salud de O Couto y o 21. Advierte que si hay retrasos se deberá a que la documentación facilitada por el Concello pueda estar incompleta. Esperemos que toda a documentación este correcta, porque senón na hora de replanteo das propias obras pois tendrá que pararse e non se podrá executar. E, dende logo, non será porque a Xunta non houbera feito os seus deberes. É dicir, a Xunta, ca documentación que lle chegou, pois está iniciando os trámites e posiblemente este sin completar. Eu en este momento non a coñezo exactamente, pero vamos a vela, a revisala, a completala e dende logo por parte da Xunta non vai ser o que eso se retrase. É dicir, se algún retraso vai haber, será porque a documentación non está correcta e non será un problema da Xunta.